Ola a todos e benvidos a un novo vídeo do noso tema. O apartado de hoxe chamase Al-Ándalus, o Islam na Península Ibérica ata 2031. E para facilitar a súa comprensión, imos a dividilo principalmente en dous bloques. En primeiro lugar, a conquista islámica da Península Ibérica entre aproximadamente o 711 e o 714 e o segundo bloque que será a evolución política de Al-Ándalus ata o ano 1031. Para comprender a conquista islámica da Península Ibérica é necesario escarbar previamente nos seus antecedentes. Para isto temos que viaxar ao inicio do século VIII na Península Ibérica, donde imos a encontrarnos que aínda existía o coñecido como Reino Visigodo. O seu problema principal era que estaba afrontando unha grave crise de desunión política, principalmente porque o seu último rei, o rei Witiza, que falecera fai escasos anos, pois tivera unha sucesión un tanto turbulenta. Principalmente porque este sucedeu no outro nobre visigodo, coñecido como rei Rodrigo, que non tiña todos os apoios da nobreza visigoda. Isto rapidamente generou unha guerra civil entre eles con dous partidarios, por un lado os que apoiaban ao rei Rodrigo, mentres que por outro os que apoiaban aos familiares dese antigo rei coñecido como Witiza. Estes últimos familiares, coñecedores da súa desventaxa, permitíronse o luxo de acordar de aliarse cos seus veciños do sur, que eran, basicamente, o califato omeya, que xa lograra espallarse por todo o Oriente Próximo e chegar ao norte de África. É neste punto onde os árabes, os islámicos, cobran o seu protagonismo na Península Ibérica. Basicamente, introdúcese unha avanzadilla de árabes e de bereberes, é dicir, persoas procedentes do norte de África, dirixidas por un xeneral chamado Musa, que era o gobernador do norte de África. No entanto, o que nun primeiro momento iba a ser unha simple axuda a eses partidarios dos familiares do rei Witiza para coronalos a eles como novos reyes do reino visigodo, acabou convirtíndose rapidamente nunha conquista. Principalmente porque unha vez adentraron no seu territorio foron coñecedores da debilidade deste reino e do sinxelo que sería conquistalos. Disto convenceronse definitivamente logo da mal chamada Batalla de Guadalete, porque actualmente sábese que non foi en torno ao actual río de Guadalete, senón a unha región próxima á actual Tarifa. En definitiva, esta batalla dase no 711 e supón unha vitoria fulgurante para o bando islámico. Ao mesmo tempo, sábese que nesta batalla desaparece o rei lexítimo dos visigodos, o rei Rodrigo, posiblemente morto en batalla. Entón, descabezado o reino dos visigodos, os islámicos, o bando islámico, que viñera únicamente cun son de axuda aos antigos partidarios do rei Witiza, agora cambian de idea e consideran que a axuda convertirase nunha invasión e futura conquista da Península Ibérica. Unha conquista que se producirá dunha forma relativamente rápida, entre os 711 e os 714, principalmente pola maior superioridade militar das tropas dos islámicos, do Imperio Islámico, e sobre todo pola gran desunión política que había no reino visigodo, donde incluso varios nobres firmaron a paz e a rendición co bando islámico a cambio de conservar as súas posesións, as súas propiedades, o seu prestixio social como nobre e incluso o seu foco de influencia política pois nas regións máis locais da península. A conquista, entón, finalízase no 714 aproximadamente e abarca ata o norte da Península Ibérica frenándose nos marcos máis montañosos de esta, o que nos coñecemos como a Cordilleira Cantábrica e os Pirineos. No caso das Cordilleiras Cantábricas, a conquista é frenada no 722 por un núcleo de resistencia cristiá e visigoda que se vai a asentar nestas montañas. Mudando ahora cara ao bando dos Pirineos, a conquista islámica pretendía seguir máis para o norte, pero serán frenados no 732 polo reino dos francos, fechándose entonces esta fase de conquista da entrada do Islam no que coñecemos actualmente como Europa no 732. Pois moi ben, xa conquistamos a Península Ibérica. Isto foi o que debeu de pensar o califato omeya no 732 unha vez finalizaron a súa conquista. Pero agora quedaballes máis importante que é a administración dese territorio. Un territorio o que van a coñecer co nome de Al-Ándalus, que casi podríamos dicir que é o equivalente a dicir Península Ibérica ou Hispania.
é dicir, que ten unha connotación, un significado xeográfico. Al-Ándalus tendrá unha gran extensión, unha gran duración temporal, dende o 711, o inicio da conquista, hasta o 1492. Neste vídeo non só imos a ver a súa evolución hasta o 1031, na cal imos a repartilo en tres fases políticas, tres formas diferentes de administrar este territorio. O primeiro deles é o que se coñecerá como o Emirato Independiente, entre o 756 e o 929. Esta fase comeza cun breve período de dependencia total ao Califato Omeya, é dicir, comprenderíamos Al-Ándalus como unha simple provincia dese califato, pero que logo duns anos, en concreto no 755, según nos conta a lenda, pois lograría independizarse, principalmente debido á chegada dun novo personaje que imos coñecer como Abderramán I, que era un dos príncipes que conseguira sobrevivir á matanza que se lle fixera á dinastía Omeya no 750, cando o califato Abbasí, a familia Abbasí, descabezou a anterior dinastía, a Omeya, e pasou a poñérsela no trono. Logo desta descabechina, según nos conta a lenda, pois unha desas persoas, o príncipe heredero, lograría escaparse e marchar aos confíns do mundo coñecido, que neste entonces era Al-Ándalus. Unha vez instalado aí, e fose verdade ou non que realmente era o príncipe desta familia, lograríase facerse co poder e independizaría solo políticamente o territorio de Al-Ándalus, mentres que religiosamente aínda van a ser dependientes do que agora será o califato Abbasí. Sen entrar moito en detalles, se ben a toma do poder foi bastante exitosa, a administración deste territorio entre o século VIII e o século X, que basicamente é a época onde se desarrolla o Emirato Independiente, pois xa non foi tan exitoso. Principalmente porque, se ben a capital estaba instaurada en Córdoba, Córdoba non tiña capacidade de controlar todo o territorio, xa que se produciron unha continua sucesión de unións e desunións políticas do territorio de Al-Ándalus, debido principalmente ás sublevacións e rebelións políticas dos nobres locais que, fronte ao centralismo de Córdoba, pois eles tamén sacaban peito e dicían que querían ter unha parte do autogoberno do seu territorio. Para solucionar este problema, imos ter que esperar á segunda fase de Al-Ándalus, xa non coñecida como Emirato, sino como Califato de Córdoba, que se desarrollará entre o 929 e o 1031. O principal protagonista desta fase é un dos sucesores de Abderramán I, que de feito coincide no nome, Abderramán, agora o terceiro. Entonces Abderramán III é o responsable de solucionar o principal problema de Al-Ándalus, que era a súa desunión política. Para logralo, dá un paso máis na independencia de Al-Ándalus, convertindo o territorio xa non en emirato, sino en califato. No 929 xa non só se independiza políticamente dese califato Abbasí, que nós xa vimos nos temas anteriores, senón que tamén se vai independizar religiosamente. Isto vai a convertir a Abderramán III en califa, é dicir, o sucesor de Mahoma, e darálle un poder que lle permitirá neutralizar, a través da forza militar, todas aquelas sublevacións e rebelións dos nobres locais de Al-Ándalus, permitíndolle a acción tan ansiada por todos os emires anteriores como é centralizar todo o poder na súa capital, Córdoba. Este poder, en definitiva, a unificación política que logra é o que nos permite a nós, os historiadores, considerar a esta fase de Al-Ándalus, o Califato de Córdoba, como a de maior esplendor territorial e político, convertíndose Córdoba, a súa capital, na maior cidade por extensión e por población do occidente da súa época. Agora ben, non todo esta riqueza dura para sempre, e é que co paso dos anos a figura do califa vai seguir debilitando. Pouco a pouco, sucesor tras sucesor, o califa cada vez vai ser máis dependiente e estará máis controlado polos seus xenerales, que eran aqueles que lle daban o poder das armas. Destacará principalmente en torno a inicios do século XI dos personajes, o califa Hisham e o seu general Al-Manfur.
Nesta fase é onde se produce a maior degradación da figura do califa, xa que cada vez perde máis a súa autoridade política e isto o que provocará é que, frente á figura fuerte que era o xeneral que o apoiaba, Almanzor, no resto da península empecen a levantarse outra serie de grupos que non lles gusta este califa. E de novo volveríamos a esa desunificación política que Abderramán III lograra detener. Unha desunificación política que se vai agravar totalmente coa morte de Almanzor no 1002. Ese caudillo militar, ese xeneral que faláramos antes que lograba controlar o califa. E na práctica, basicamente, actuaba como el. Tras a súa morte, todo entrou en crise. E eses grupos, esas faccións que se estaban levantando por toda a península, comprenderon que a persona de poder, a persona de autoridade, que basicamente mantiño o califato en orden, morrera, e entonces terminaron dando guerra, xa que comprenderon que era o momento de maior debilidade que podían aproveitar para lograr os seus obxectivos. Entón, entre o 1002 e o 1031 entramos na última fase do califato, donde numerosas faccións políticas se enfrontarán entre sí. Por un lado temos a facción que apoia o califa, por outro lado temos as faccións que apoian aos xenerales, que consideran que os militares son quen tendrían que ter o poder, e finalmente temos as faccións que buscan de novo a fragmentación do califato e consideran que quen ten que ter o poder son os nobres locais. Definitivamente, coa morte do último califa no 1031, desmoronarase definitivamente o coñecido Califato de Córdoba e entraremos na última fase de todas que imos estudar, que é o primeiro período de taifas, que se desarrollará entre o 1031 e o 1086, donde basicamente chegaremos a unha descomposición total deste califato, logrando a independencia de nada máis e nada menos que 28 reinos independientes, algúns gobernados por militares, outros gobernados por eses nobres locais que se levantaran contra o califa. Entón, ata aquí o vídeo de hoxe, no cal, basicamente, vimos a conquista da Península Ibérica por parte da civilización islámica, así como a administración política que esta civilización terá sobre o seu territorio, que coñecerá como Al-Ándalus, pasando principalmente por tres fases: o Emirato Independiente, o Califato de Córdoba, onde se logra a independencia política e relixiosa, e definitivamente o primeiro período de taifas, onde desaparece ese califato e se fragmenta nun mosaico de 28 reinos independientes. Ata aquí o vídeo de hoxe e vémonos no próximo. Chao, chao!